Ola, moi boas a todas e a todos. Estou novamente aquí cun vídeo, desta vez pois para anunciar que finalmente foi publicado o libro Antoloxía de Guerra da Cal na Travesa Editora, que estiven a preparar nos últimos meses. E nada, foi un traballo bastante intenso porque non é tanto pola recollida, que conseguín os libros todos, téñoos por aquí, todos os libros orixinais da súa poesía, non somente foi o traballo da pesquisa, da selección e demais, non? Senón pois o traballo de edición, que é bastante contundente nestes poemarios. Porque podedes ver, non há un só poema que teña os versos uns por baixo dos outros á mesma altura. Entón, pois foi un traballo bastante considerábel por todos onde lle pertencía, colocar as anotacións nas partes superiores, coas referencias a diversos autores, treitos de outras obras, os pés de páxina, cos lugares onde foi publicado o poema, en todos os que tiña constancia de que había esa información nas diferentes edicións, anotacións a pés de páxina, indicando tamén en que outros, se o poema aparece en varios libros, pondo cual é ese outro libro que aparecía este poema, ou revista, quais foron musicados, porque tamén há poemas musicados, etcétera, etcétera. É dicir, foi un traballo bastante importante, porque levou moitísimo tempo facelo, e tamén pois revisalo, porque ao final é un libro que ten un tamaño bastante xeneroso, ten unhas 240 páxinas prácticamente, e, bo, tiven de revisar o libro unhas cuatro veces polo menos, todo completo, sempre parecía unha cousa nova, así que espero que non ficase nada ou se ficou algo que sexa mínimo. E nada, quería comunicarvos a publicación deste libro, que para min pois é unha alegría poder ver finalmente e partillar convosco, porque ao final o que importa é un pouco difundir a poesía da terra, da nosa xente. E nada, quería lervos un poema que é un dos meus favoritos deste autor, de Ernesto Guerra da Cal, e que se titula, deixademe que o abra por aquí, Patria, a Galiza. E di o seguinte: "Porque volvió sin regresar Ulises, Miguel Ángel Asturias". Esa é a citación que hai ao comezo do poema, antes de comezar. E di o seguinte: "A Galiza é para min un mito persoal, maternal e nutricio, con longa teimosía elaborado, de louco amor filial de degredado, e de facto é tamén, por que non confesalo, un execrábel vicio sublimado. A Galiza foi sempre para min un refuxio mental, un xardín de lembranzas sosegado, un niño de frouxel acolledor para onde fuxir do duro batallar e do estridor da vida, e do acre resaibo do pecado, subterfuxio sutil e purificador de interior evasón pro descanso da alma na calma pastoril da perfeición da Arcadia, da terra prometida da imaxinación. A Galiza é o meu amor constante, tranquila e fiel esposa e impetuosa amante, sempre como Penélope a tecer na espera, ansiosa e plácida, paciente e palpitante de retorno final do seu errante navegante Ulises, outra quimera. Ámoa como o náufrago desesperado ama a costa lonxincuo e ansiada que nunca ha de avistar. Ámoa con saudade antevista de migrado. Que a partida se sabe xa fadado a ser ausente morriñento de nunca máis voltar, porque ninguén xamais regresa do desterro á mesma terra que deixou. O espazo disólvese no tempo. Os lugares e as xentes que os habitan mudan e morren sempre, e nós tamén morremos e mudamos. Podo eu acaso me recoñecer naquel rapaz loiro que chorando partiu un día crepuscular e montañoso de Quiroga no Sil há tantos anos e tantos desenganos? Ámoa, ameia sempre, porque nunca deixei de estar ligado a ela polo umbigo, porque ela foi meu berzo e onde quer que eu morrer, ela há de ser o meu íntimo e último xasigo. Ámote, en fin, Galiza, coitada, triste e bela patria miña, como tú és, como o Señor nun mal día te fez, orfa de historia e alienada de alma, vespertina e sumisa e maliciosa, rústica e pobreciña. Ámote, sobre todo, como eu te querería, como eu en min te crío, día após día, como un encantamento da miña infancia e da miña fantasía. Ámote, como eu, trasnoitado poeta evanxelista, te invento e mitifico, e como Xesús Cristo fez Mateus, visto con ilusorios veus a túa miserenda e cincenta paixón, e intento, con interna e intensa distante devoción, porte nun nimbo de gloria imaginaria, nun apócrifo Novo Testamento. Penso que isto máis ou menos podría resumir un pouco dese patriotismo de Guerra da Cal, ese emigrado que nunca deixou de pensar na súa terra e que a viveu e reviveu ata o fin dos seus días, aínda sen poder pisala, por non poder ver que se está a pasar con ela, o que lle están a facer. El propio dicía que estaban a acabar con ela, que estaba colonizada, que estaba sendo masacrada, que non podía viver con iso, que prefería morrer con esa Galiza que el lembraba, ir ao fin antes do que pisar a terra e ver que finalmente os esforzos e o traballo feitos non tiñan servido para moito. Pronto, non vou continuar con este vídeo que se fai longo, mas iso, animarvos, quen teña interese, quen goste da poesía de Ernesto Guerra da Cal, quen goste da poesía galega, quen teña interese nunha persoa que viveu esa época escura da nosa historia e que loitou pola Galiza dentro e posteriormente foi exilado en busca de financiación para a República na Galiza, na España. Pois, para quen tiver interese nesta figura que históricamente é tan relevante, desde o punto de vista literario, obviamente, porque eu fixo esta antoloxía, prepareina, mas non coloco aquí información de tipo histórico-biográfico, mas quen tiver interese, tamén há na Travesa Editora un libro coa súa vida, Ernesto Guerra da Cal, que está, bon, foi escrito por Xoel, non? Fai parte da súa tese de doutoramento, é como un resumo desta. Entón, quen tiver interese na súa vida e na súa historia, aí tendes un libro ben interesante, completo, e quen tiver interese na súa poesía, pois este é a antoloxía máis grande preparada. Anteriormente há unha de Carlos Durán, de há unha década, mas é a metade do que esta. Entón, quen tiver interese, os libros son complicados de conseguir, podo asegurar, e algúns non foron baratos, mas acho que vale a pena que isto chegue a todos e a todas. Entón, pois nada, Obrigado, e nada, vémonos no próximo vídeo, que xa está preparado, só falta editalo. Veña, un abrazo.